Os comerciantes de Cambados en alerta por unha sucesión de tentativas de roubo na vila. Tan só nunha noite quixeron entrar en 5 negocios da Rúa Real. Só conseguiron nunha cafetería, da que levaron a caixa registradora. A cousa non queda aí. Hai un par de semanas viviuse unha situación semellante na Rúa de Sevilla. Que tal, saudos? Dende o Concello chaman a tranquilidade e aseguran que os responsables xa están identificados. En menos dun minuto ampliamos agora titulares. A Conselleira de Infraestructuras comprobou o resultado das obras de mellora do colector do río Breiro en Boiro. A actuación foi realizada mediante un singular sistema de drenaxe sostible. A Xunta de Goberno Local de Ribeira vén de dar luz verde á contratación de 2 novos axentes da Policía Local. Xa está aquí a festa do marisco do Grove. A cita reúne, como manda a tradición, os mellores produtos do noso mar. Nun intre, damos unha volta polo Corgo. 10 viticultores e viticulturas de Cambados serán os protagonistas da segunda edición da Festa da Vendima. A cita, que terá lugar o 13 de outubro, homenaxea aos que levan toda a vida dedicados ao cultivo da vide. Unha vaga de intentos de roubo pon en garda os comerciantes de Cambados. Antonte á noite, os ladróns quixeron acceder ao interior de 5 negocios da céntrica Rúa Real. Finalmente, só puideron entrar nunha cafetería da que acabaron levando a caixa registradora. Hai 15 días foron os negocios da Rúa Sevilla os que padeceron esta situación. Dende o Concello chaman a tranquilidade e aseguran que os responsables están identificados. Unha vaga de varias tentativas de roubo preocupa aos comerciantes de Cambados. Na madrugada do xoves, ata 4 negocios da Rúa Real foron vítimas dos intentos dos ladróns. Un deles, o establecemento número 1 en Zapatillas. Pois levamos unha temporada con roubos, pequenos pero roubos. Intentaron, pero non foron capaces de abrir a porta, entón pois seguiron para outro que lle foi máis fácil. A quinta foi a vencida e os ladróns si conseguiron entrar na cafetería Aquis Gran, na mesma rúa. Ali levaron directamente a caixa registradora. En casi todos non foron capaces, só entraron nunha cafetería aquí que si algo levaron, tamén efectivo, claro. Esta situación xerou alarma entre os comerciantes e que xa hai 15 días viviuse un episodio semellante desta volta no entorno da Rúa Sevilla. Neste caso, os ladróns si conseguiron entrar noutro establecemento de María Piñeiro. Sí, na outra tenda que teño, que si aí si foron capaces, roubar, entraron, forzaron as pechaduras e levaron os cartos que tiñamos na caixa. Dende Zona Centro reclaman ao Concello unha maior vixilancia na vía pública para evitar estas situacións. Hoxe a alcaldesa aseguraba que traballan da man das forzas de seguridade. Estiven co sarxento do posto daqui da Garda Civil de Cambados e, me amosou completa tranquilidade, que transmita esa tranquilidade. A Garda Civil está xa sobre a pista das persoas que tentaron entrar neses comercios. Fátima Val quixo facer tamén un chamamento á calma. Segundo a rexedora, Cambados segue a ser unha vila segura. Cambados non é un sitio onde soa a ocurrir, nin esperamos que isto voltee a ocurrir, feitos deste tipo. A verdade é que si isto é unha noticia, porque neste Concello, polo xeral, non se producen este tipo de altercados. A alcaldesa confía no traballo da Garda Civil para poñer fin a esta situación. A Dirección Xeral de Enerxía non autoriza a instalación dos depósitos de gas no Corrillo, en Boiro. A empresa traballa xa dende hai tempo na busca dunha ubicación alternativa, xa que non chegara a acordo cos propietarios para o lugar da parcela. Tralo anuncio do director xeral de Enerxía de que non se autorizará a instalación dos depósitos de gas natural no Corrillo, o alcalde de Boiro aclarou que nin a empresa nin o propio Concello tiveron coñecemento desta decisión. A este respecto, o rexedor amosouse bastante crítico cos argumentos esgrimidos pola Xunta para desautorizar o proxecto. E que se ven a Xoán Xosé Dieste tampouco lle gustaba a zona do Corrillo para esta instalación, si defendeu a súa total inocuidade. El Concello nunca ha dado para adelante ese proyecto. De hecho, nosotros hemos hablado con la Dirección Xeral que no nos gustaba y de hecho nunca hemos hecho ningún informe que se podía hacer contratando a alguien, amparándose que no había arquitecto, y la ubicación pues, nos puede gustar más o nos puede gustar menos. El gas natural tiene una seguridad casi del 100%. Tiene un peso específico menor que el propano. Es imposible su intoxicación. El gas propano es estable en un edificio y se cae al suelo, menor específico que el aire. Y el gas natural
en un 98% se convierte, después de una escapada en aire, en un 98%. Neste punto puxo varios exemplos de instalacións similares noutros puntos do concello ou mesmo noutros municipios que levan máis de 2 décadas funcionando sen risco algún. Segundo o alcalde, as auténticas razóns de que o proxecto non siga adiante na parcela residen na falla de acordo entre a empresa e os propietarios en relación ao alugueiro da parcela. É por iso que dende hai tempo a empresa busca xa un emprazamento alternativo. Ya Gas Natural estaba buscando sitio, y nos lo pedir a nosotros, para ubicarlo en otro lado. Es más, el director xeral ni consultó con la empresa para saber lo que se veía. El director xeral alivió el asunto, le escurrió el bulto en un segundo y nos supo argumentar, que lo está argumentando el alcalde, porque había colegios, decía, y estaba la calle principal. ¿Y aquí qué hay? ¿Y aquí qué hay? Por lo tanto, lo que digo al director xeral es que hay que trabajar. Dende o Concello lembran ademais que a autorización deste tipo de instalacións depende únicamente da Xunta, posto que a Administración local tan só lle compete informar sobre a catalogación urbanística dos terreos. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade visitou esta mañá Boiro para comprobar o resultado das obras levadas a cabo para a mellora do colector do río Breiro. A actuación, que foi realizada mediante un singular sistema de drenaxe sostible, supuxo un investimento de máis de 2 millóns de euros. Integrada no Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, a actuación levada a cabo no río Breiro supuxo un avance importante en diferentes aspectos. O máis destacable que permitiu resolver os problemas que presentaba a rede de recollida de augas fecais e pluviais na zona, mediante un separativo, procedendo ademais á renovación do colector ali existente. Pero sen dúbida o máis significativo, como sinalou a propia conselleira durante a súa visita, foi o procedemento empregado, o tratarse dunha actuación de gran singularidade, de referencia en Galicia, na que se aplicaron técnicas de drenaxe urbano sostible. Estamos a falar dunha actuación que a toda agora, pois nun mesmo colector recollíase tantas augas pluviais como as augas fecais. É o certo que tiñanse detectados importantes disfuncións e o noso objetivo, o que se propuso, foi separar esas augas pluviais e esas augas fecais e facer un tratamento previo a esas augas pluviais antes de vetelas ao río. Estamos, polo tanto, nunha actuación que supón a mellora do saneamento e tamén a recollida desas augas pluviais con técnicas de drenaxe urbano sostible para, recollelas con un tratamento previo, como vemos con estas lagoas artificiais que se han vertidos ao río con condicións de calidade. O alcalde Xoán Xosé Dieste destacou tamén a importancia do proxecto, que posibilitará a eliminación de varios puntos de vertido, cos conseguintes prexuizos medioambientais que causaban. Había aquí un desastre de colector no medio do río, de amianto, que perdía basura por todos os lados, e ha sido sustituído, que perxudicaba moitísimo a praia de Barraña, porque chegaban os vertidos ali a través do río. En segundo lugar, non tiña capacidade, ora temos capacidade porque cando iba a agua da chuvia e as aguas de fecais, a tendencia, tal como tínhamos as infraestructuras que as hemos renovado todas e agora estamos con esta fase moi importante, pois botaba por fora e aliviaba. A actuación, ademais da súa importancia medioambiental, destaca tamén pola súa integración na paisaxe, coa construción dun espazo verde e un paseo fluvial de algo máis dun kilómetro de longo, que unirá o casco urbano coa praia de Barraña. Un espazo no que non falta nin o mínimo detalle, con paseos e pontes de madeira, mobiliario en todo o percorrido e unha coidada iluminación para disfrute de veciños e visitantes. O conflicto entre o Concello de Vilanova e a Deputación de Pontevedra polo rexeitamento do proxecto da piscina do Terrón chega aos xulgados. Técnicos das dúas administracións están citados a declarar o vindeiro luns no xulgado contencioso de Pontevedra. O alcalde vilanovés acusou o goberno provincial de caciquismo. Técnicos da Deputación de Pontevedra e do Concello de Vilanova declararán o luns no xulgado contencioso administrativo de Pontevedra. Farano para dar conta do rexeitamento do proxecto para a construción dunha piscina no marco do Plan de Proxectos Singulares da Administración Provincial. Van a declarar tanto los técnicos de Diputación como los técnicos del Ayuntamiento y se aportan las pruebas de que arbitrariamente se nos negó la subvención para hacer la piscina municipal, ¿no? Como sucedera coa polémica pola paralización das obras da Estrada de Baión, o Concello de Vilanova demandou a Deputación. O ente provincial argumenta que o proxecto foi presentado fora de prazo, algo que negan dende o Concello.
A nosotros no nos gusta judicializar el tema. Sabéis que, de hecho, llegamos a un acuerdo en el tema del auditorio para no ir al juzgado cuando quedó paralizado. Pero si no hay forma de acuerdo, no podemos dejar de defender los intereses de los vecinos de Vilanova. Es a nosotros dejarnos en el dinero, pues porque aquí se vota otro color político distinto. Eso es una cacicada de ancianos, de la época en que Abel Caballero era joven, que ya hace muchos años. Para o rexedor vilanovés, esta xestión é un exemplo da política que se está a levar a cabo dende a Deputación. Ya no es un órgano administrativo, no es una administración, es un órgano político gobernado por el Ayuntamiento de Vigo, por el anciano Abel Caballero y su chacha para todo, que es Carmela Silva, ¿no? Pola contra, Durán agradeceu a lealdade coa que está a xestionar o Goberno provincial os traballos no Auditorio do Esteiro, tras superar os desencontros iniciais. Na actualidade, as obras están paralizadas pola falta de materiais. O Concello xa solicitou unha reunión para avaliar a situación na que se atopan os traballos. Estamos de novo en Cambados. As obras de retirada do cableado da Rúa Real manterán a praza de Fefiñáns pechada ao tráfico. Así anunciaron dende o Concello, que aseguran que foi a propia empresa xudicataria a que solicitou a prolongación da medida durante 2 meses máis. Vamos a realizar, a cometer esos traballos de soterramento do cableado que hai na Rúa Real. É unha obra importante, o queremos armonizar e mellorar a imaxe dunha zona emblemática do principal centro turístico de Cambados. A empresa adxudicataria, estivemos falando con ela e estamos explicando un poquillo cal era a situación da reordenación do tráfico que habíamos aplicado nos meses de xullo e agosto, e nos pediron expresamente si podíamos seguir con esas medidas de reordenación do tráfico durante o transcurso da obra. Por qué? Bueno, pues había unha serie de riscos, unha canalización larga, bastante profunda, e para evitar calquer tipo de incidencia ou calquer tipo de accidente, pues Así, os coches non volverán circular pola praza cambadesa en outubro, tal e como estaba previsto. Recordemos que nun primeiro momento Fefiñáns ia permanecer pechada ao tráfico os meses de xullo e agosto. A pesar das reticencias iniciais dos comerciantes da zona, a boa acollida que conseguiu despois a medida animou o edil delegado de ordenación do tráfico a prorrogala tamén durante o mes de setembro. Agora, o inicio destas obras manterá 2 meses máis as restricións da circulación de vehículos por este punto neurálxico do casco histórico cambadés. A intención de José Ramón Aval é intentar acelerar os traballos de soterramento para reabrir a praza ao tráfico e evitar os atrasos que cheguen coa tempada das chuvias. A Xunta de Goberno local de Ribeira dá luz verde á contratación de 2 novos axentes da Policía Local. A ampliación do cadro policial non será a única convocatoria de prazas de emprego público, posto que o Concello ofertará tamén os postos de arquitecto, arquitecto técnico e auxiliar de biblioteca. Esta última praza vai destinada a persoal laboral, mentres que as restantes teñen carácter de funcionario. A convocatoria foi posible grazas ao cumprimento da regra de gasto e da estabilidade orzamentaria que reflicten as contas municipais. O BNG levará a Bruxelas a vindeira semana unha representación da pesca galega da baixura e do marisqueo. A delegación estará na capital europea o luns e o martes. Ali participarán nunha xornada de traballo organizada pola eurodeputada Ana Miranda sobre os fondos comunitarios marítimo-pesqueiros pro vindeiro período 2021-2027, que actualmente están en fase de negociación. Formarán parte da expedición os patróns maiores da Illa de Arousa, Juan José Millán, e de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, así como tamén un representante do Pósito de Muros. Pro BNG, a pesca artesanal e de baixura é unha parte esencial do sector pesqueiro galego, que require un tratamento segundo din diferencial, de aí que consideren de vital importancia a súa participación directa nas negociacións. O Executivo de Rianxo colabora coa Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, na actividade Móllate polos ríos, dentro do proxecto Ríos. Dende o Concello fan un chamamento á veciñanza para que, se o desexan, colaboren con esta iniciativa medioambiental que se vai levar a cabo mañá sábado no Río Té. Todos os anos, pois, xunto con ca Asociación ADEGA, pois intentamos, pois, co proxecto Ríos, pois volver a ese entorno do río, no que todos os anos pois recollemos pois a basura que nos encontramos despois de
todo o verán pois disfrutando dese entorno, aínda que no inverno tamén podemos disfrutar. Dicir que poden asistir todo o mundo, desde nenos hasta maiores, porque o río vai sin agua, o sea que non hai peligro ningún para nadie e é unha actividade pois moi educativa. Os labores de limpeza centraránse basicamente na retirada do lixo da propia canle do río e das súas marxes. O punto de encontro pro inicio da actividade será ás 11 da mañá na rotonda do polígono, cunha duración estimada dunhas 2 horas. Non será necesario realizar unha inscripción previa, só acudir con roupa apropiada para poder realizar a actividade. E seguimos con máis cousas. As ameixas, as nécoras, os camaróns ou os mexillóns conquistan o Grove. A 55ª edición da Festa do Marisco xa está en marcha e polo de agora cun público entregado ao sabor e á calidade do produto. O evento, o que hai que sumar unha variada oferta cultural e musical, vaise prolongar ata o 14 de outubro. É o evento gastronómico por excelencia. Falamos da Festa do Marisco do Grove. Con 55 anos de historia ás súas costas, o evento volve reunir nun só espazo as delicias máis variadas dos nosos mares. Hemos pedido navaja, berberecho, pulpo, zamburiñas, Mejillones, arroz y correta. Piedra, almeja fina, una berberecho, una navajica, una tapica de arroz, un surtido variado. Paellita con marisco de aquí, típica. Un poquito de cada cosa, para variar. Hemos probado casi todas las raciones y nos ha encantado. Bueno y bueno. A oferta gastronómica, como manda a tradición, é máis que variada e o público rendese a ela. Chegados de todos os recunchos do país e mesmo do estranxeiro, neste arranque do evento xa son moitos os que se apresuraron a facerse coas primeiras racións de produto e a experiencia sei que merece a pena. Nos ha sabido poco, pero para eso están las colas allí para ir a pedir más. Nos atienden perfectamente, comemos bien. Estamos aquí todos los veranos y este verano dije no me lo pierdo. Está muy bien organizado y está todo buenísimo, merece la pena. Es como una especie de tradición familiar y nada, aprovechando que mis padres se jubilan este año, pues una ocasión guay para celebrarlo juntos. Aconsejo a todos que vengan, gallegos, asturianos, andaluces, vasco e todo. Moitas das persoas que hoxe xantaron no Corgo xa son vellas coñecidas desta cita gastronómica. Os que hoxe debutaban na festa recoñecen estar sorprendidos pola dimensión do evento. Es la primera vez que vengo aquí a la feria de aquí de donde estamos, sí, y desde luego me ha encantado. Que es la primera vez y lo he encontrado muy bueno, muy bueno. Volveremos a repetir. Muy bien, muchísimo y más. Sí, nos gusta mucho. La tercera vez que vengo aquí a Galicia y aquí a lo del marisco la primera. Y bueno, el marisco está bueno en todos los sitios, pero aquí... A Festa do Marisco do Grove complétase con diversas actividades culturais e musicais. Vaise prolongar ata o vindeiro 14 de outubro. 10 viticultores e viticulturas de Cambados serán os protagonistas da segunda edición da Festa da Vendima. Tras o éxito da edición do ano pasado, o Concello repite esta iniciativa o vindeiro 13 de outubro, que naceu ao beiro da Cidade Europea do Viño. A cita homenaxea os que levan toda a vida dedicados ao cultivo da vide. A Festa da Vendima é outra das actividades nadas ao abeiro da Cidade Europea do Viño que Cambados repite este ano. O éxito da primeira edición animou o Concello a apostar por esta cita. Se celebrou por primeira vez un evento para recoñecer o traballo das viticultoras, das mulleres e dos homes que traballan no campo, que traballan nas viñas durante todo o ano e que é aí precisamente onde empeza todo. Pois todo é no turismo, a Festa do Albariño, todo o que ten que ver co mundo do viño pois empeza precisamente na terra, empeza no campo, empeza nas viñas e pois o que tratamos con este evento é recoñecer unha traxectoria. Os protagonistas da homenaxe serán 5 homes e 5 mulleres viticultores das 5 parroquias cambadesas. Será o sábado 13 no Auditorio da Xuventude e eles serán os protagonistas. A Festa do Albariño está moi enfocada, moi encamiñada a premiar e a recoñecer as adegas, tamén o traballo dos enólogos, e a nos parece este pois un evento fundamental pois nunha comarca, nun concello onde temos dúas cooperativas, onde hai pois moitos centos de familias que se dedican ao cultivo da uva, e para nós é moi importante pois agradecerlle todo ese traballo e agradecerlle toda esa dedicación, implicación e compromiso. O evento arrincará ás 8:30 da tarde. A homenaxe aos viticultores servirá como peche do acto. Antes intercalaránse actuacións de Manso e Amigos, do Grupo Teatro no Garaxe e do monologuista Sergio Pazos. Estará conducida pola presentadora Yolanda Vázquez.
A gala vai ter uns guiños moi especiais, moita presencia do que é a vendima, do que é o viño albariño. O repertorio está enfocado a xente popular, digámoslo así, para que incluso participen nos estribillos das cancións e o pasen ben, que é o que é o noso objetivo. Van a ser 3 pezas variadas, van a estar en 3 estilos diferentes e, bueno, sorprender non imos sorprender, o que esperamos é non decepcionar, nada máis. Tamén haberá referencias á primeira festa do albariño de Cuxhaven. De feito, o Concello entregará cada as súas placas ás adegas gañadoras desta primeira edición. A Mancomunidade do Salnés, pola súa banda, faralles entrega duns diplomas. E seguimos falando do mundo do viño. A UNED de Portas acolle entre hoxe e mañá unhas xornadas centradas no lagar rupestre do Salnés, un vestixio histórico que dá conta do fondo vínculo entre o mundo do viño e a comarca do Salnés. Ademais de conferencias relacionadas coa coñecida como Arqueoloxía do Viño, esta tarde organizouse unha visita ao histórico lagar situado na parroquia de Lantaño. Que o salnés e o viño van da man non é algo novo, e máis é un vínculo moi antigo. Unha mostra desa histórica relación é o lagar rupestre de Viña do Monte, situado en Portas. Este exemplar é o derradeiro da nosa contorna que aínda se conserva. O seu valor histórico e etnográfico levou a UNED de Portas a organizar unhas xornadas centradas na coñecida como Arqueoloxía do Viño. O caso de Portas é especial porque é a única zona da comarca do Salnés onde a día de hoxe se pode decir que hai unha lagareta rupestre. Entonces, bueno, vamos a facer un pouco máis de incidencia nesta parte da comarca. Segundo explican os expertos, a orixe destes lagares basease na necesidade de vinificar o pé de viña. O que se fai é, no mesmo momento da vendimia, pisar no lugar donde se vendimia e transportar xa directamente o jugo, non transportar a uva. Eso adelanta moitísimo a hora dos procesos de vinificación. Era unha técnica moi habitual pois desde finales da Edade do Bronce hasta prácticamente os nosos días. Hai zonas nas que incluso hai 20 anos todavía, sobre todo en Portugal, na zona norte de Portugal, nas que todavía se utilizaban. A pesar da súa singularidade, o de Portas non é o único exemplo de lagar rupestre. Son frecuentes no norte de Portugal e na provincia de Ourense, onde xa se catalogaron a través dunha guía máis dun 100 de elementos. Agora, nestas xornadas do UNED, o que se pretende é divulgar os vestixios históricos que falan e moito de onde ven a cultura vitivinícola do noso país. Vamos a poñer en valor ese patrimonio que temos aquí en Portas e que, bueno, hasta ahora non estaba catalogado, e vamos a intentar que con este tipo de xornadas acabe catalogado na guía de lagares rupestres de Galicia, que seguro que en breve estará. As xornadas arrancaron esta mañá nun acto no que participou o alcalde da localidade. En a axenda de Lecero, o Teatro Elma da Pobra acolle mañá a estrea da webserie A Partida, rodada íntegramente no municipio de Barbanzán. Este proxecto, impulsado pola produtora Bow Films, narra as vidas cruzadas de 6 persoas que disputan unha partida de póker. Todo listo na Pobra para a posta de longo da webserie A Partida. Tras 10 meses de intenso traballo, a produtora Bow Films estreará mañá o primeiro e o segundo capítulo. Haberá un primeiro pase para colaboradores ás 8 da tarde e ás 9 realizarase a estrea pública. Foron 10 meses de traballo moi intenso, moi duro, que de feito ainda sigue sendo ata o día de hoxe. Esperamos ver a recompensa cos aplausos da xente pois o sábado, coa acollida que nos dean. Nada, contarvos que o sábado pois imos a facer 2 pases en principio. Vai ser unhas 8 cos colaboradores que nos axudaron económicamente e cos seus produtos a facer a cabo a webserie, así como membros do Concello e demais personalidades que van a asistir tamén. E logo ás 9 sí que faremos un acto aberto ao público en xeral. En caso de ser necesario, que depende da acollida que teñamos, incluso faremos un segundo a maiores. O Concello da Pobra colabora neste proxecto a través dun contrato de publicidade. A serie está gravada íntegramente en localizacións pobrenses e a maior parte do equipo técnico e artístico está conformado por mozos da comarca. Foron 3.000 euros cos que apoiamos económicamente para a realización da partida. E, bueno, unha cantidade para min pequena realmente, pero, bueno, no momento que estamos cos orzamentos aprobados, pois foi o que podemos achegar, e creo que está xustificadamente pois rendible esta inversión, porque, bueno, creo que vai ter unha repercusión moito maior incluso do que esperábamos. Espero que sexa así. Haberá sorpresas durante a estrea, que contará con actores convidados e fotocall. Vamos a facer un fotocall con unha alfombra vermella, que vai haber actores invitados e vamos a contar ca presencia de bastantes personaxes relevantes.
Nas vindeiras semanas proxetaránse o resto dos capítulos. O domingo 14 tocará o turno o terceiro e cuarto, mentres que o 21 de outubro proxetarase o capítulo final cunha charla coloquio de peche. Imos facer agora unha pausa para publicidade, non marchen porque de contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas para contarlles as noticias da cidade de Pontevedra.